escoitamos antes ao compañeiro Román Alonso, que adoptou Montareas, como ben dixo, como o seu novo domicilio. Sempre digo que non é donde nace, senón de onde pase. Román hai moitos anos que está facendo aquí entre nós. Foi un orgullo que presentara aquí acompañado de Alonso Montero o seu libro. Agora continuamos e na palestra van a participar agora Pancho Candeira, Mosquera, que tamén leva escrito xa algúns títulos, entre eles Catequismo e Poder Local na Galicia da Restauración, o Condado da Segunda República. Pancho Candeira foi alcalde desta corporación entre o xullo de 2003 a xullo de 2004, creo recordar, se non corrixo, ou maio de 2004. É ben coñecido pola súa participación política no PSOE local. Despois, a continuación, nos falará, Pancho vai nos a falar sobre a corporación do ano 1936, da que podemos ver algunhas fotos que podemos conseguir, agradecer a Mariflor, a Rafa, tamén a Marco Pino, que nos aportaron documentación, e, bueno, foi o que podemos da corporación, foi o que podemos atopar esas fotografías. Despois temos por aí todo o resto dos integrantes daquela corporación. Tamén temos dúas persoas que inicialmente estaban convidados os seus familiares, como outros, a participar e contar a represión que sufriron estas persoas. Un deles desaparecido que está aí, José Buente Carrera, a súa muller María Laoz, que foi represaliada, encarcerada no Lazareto, Eladino Castro, que foi asesinado en Mos. Non sei, non os vexo, non chegaron, pois agardamos que cheguen ao longo deste acto. A continuación, despois de Pancho, intervirá Roberto Mena Cobas, que, ao igual que Pancho, formou parte daquela corporación de 2003-2004, neste caso, como teniente de alcalde de aquí do Concello. Ele está a preparar un libro sobre a vida do que nos vai a resaltar a continuación, que é Alejandro Viana Esperón. Entón, eu xa simplemente recordar que mañá continuas as jornadas con un descubrimento dunha placa no monumento nas voltas do Pinal do Foxo, no lugar do Confurgo, donde moitos represaliados de Pontareas foron asasinados ali. Agardamos contar con a vosa presencia e pola miña parte, pois xa nos deixo con eles. Ao terminar aquí con eles, Chicago e Roberto de Forneros pois nos farán a parte musical. Moi ben, boas noites. A verdade é que despois de explicar a Alonso Montero a nosa actuación, a nosa situación vai estar un pouco reducida, pero faremos o que se poda para ilustrar esta etapa tan importante da nosa historia contemporánea, que a partir de 1931 se abriu no Concello de Tareas, así como no resto de España. Para comprender a importancia deste período, hai que saber que é o que había antes da República. Nos encontramos con que había un sistema que era corrupto, que era caciquil, que era un sistema de favores, que era un sistema de ignorancia, que era un sistema manipulado, no que as verdadeiras pretensións, as verdadeiras ansias populares en distintos aspectos nunca se podían incluir dentro dun programa político realista. De maneira que, cando despois do reinado de Alfonso XIII chegou a dictadura de Primo de Rivera, ese impas político chegou un momento en que non tiña máis saída, e a propia dictadura, que era o xeral de Unguer, despois o Nacional, pensaron na posibilidade de darlle unha saída a ese sistema que xa non daba máis de sí. Esa saída plantexouse ao principio como unhas eleccións xerais, que despois acabaron convertidas en unhas eleccións municipais, o 12 de abril, como sabemos. Esas eleccións xerais en Ponteareas, a Federación Agraria, os agrarios, que era o grupo de oposición republicana máis abundante, máis implantada deste Concello, igual que o resto do Condado, pensou que o candidato ideal sería Amado Garra, unha persona sumamente prestigiosa como
como propulsor da idea do agrarismo, da organización dos foros, etc. durante moitas décadas en Ponteareas. E o máis importante foi que o Partido Socialista de Ponteareas neste momento aceptou e apoyou a este candidato. Digo que foi importante porque as relacións entre os socialistas de Ponteareas e os agrarios non foran sempre demasiado boas. Anos antes, en 1928, producírase o famoso incendio da fábrica de Garra, despois dunha longa folga protagonizada por UGT, que ademais acabou, como sabedes, na destrucción da fábrica, e isto estableceu unha situación moi diáspera entre os socialistas e algunhas persoas destacadas do socialismo local e a familia Garra. Pero a partir desta decisión parece que este é o momento en que podemos cambiar toda a situación, que podemos traer a democracia novamente a Ponteareas, a España, e que valía a pena unificar esforzos. De maneira que nas asambleas que se produciron o 8 de marzo de 1931 e o 15 de marzo de 1931, vese que hai unha ansia de unión. De feito, xa nas asambleas agrarias participan membros destacados do socialismo local, e finalmente na asamblea do día 15 é tanta a participación que teñen que marcharse a Asociación Agraria e irse a Casa do Pobo de Ponteareas, que era máis amplia, e ali se acorda a unión dunha candidatura única para presentarse ás eleccións municipais do 12 de abril e conseguir a victoria desbancando aos bugallistas, aos tradicionais detentadores do poder local. Esta situación crea unha situación. Eu parome falar disto, porque en realidade, durante toda a República, solamente houve unhas eleccións municipais. Todas as corporacións que houve solamente partiron dunhas eleccións que foron as eleccións do 12 de abril. O resto foron cambios ocasionados por as circunstancias políticas en el España. E esta perspectiva das eleccións municipais ocasiona unha situación de ilusión enorme, de gran afán por cambiar a situación, de gran entusiasmo por parte de tanto dos agrarios como dos socialistas, e unha gran organización que o día 12 de abril, a partir das 5 da mañá, están dispostos a sair a todas as parroquias a controlar toda a situación electoral para que os bugallistas, profesionais, dictadores do caciquismo local, pois non podan manipular a tal extremo de que podan cambiar o resultado final dunhas eleccións que parecían claramente favorables á oposición republicano-socialista ou agrario-socialista. De feito, cando ao final do día a victoria decae claramente a favor dos republicanos socialistas, de feito, de 1.708 votantes, o sea, persoas que exerceron o dereito de voto en Ponteareas, 1.150 foron para a coalición agraria socialista e solamente 557 foron para os bugallistas, o cal nos demostra a gran forza e a gran ilusión e as grandes expectativas que se había naquele momento. Pois, cando ao final do día todo o mundo está, a noite xa do día 12 de abril, todo o mundo está en torno á casa do pobo de Ponteareas, está abarrotada da xente, saindo, entrando. Eu quisiera citar como se describe isto na prensa agraria, neste caso, na prensa de TEA, que di: el triunfo ruidoso que desde el primer momento se estaba esperando animó a la población de la villa, convirtiendo la Casa del Pueblo en un hormiguero de personas de todas clases y categorías, ávidas de participar en la victoria de la izquierda. Muchos vítores, muchos aplausos, sendos abrazos de fusión y cordialidad, pero ni un solo incidente, ni una sola nota discordante. El pueblo, y en particular ese ejército de juventud socialista que está afiliada a la organización obrera, dio la nota de cordura como si en todos estuviese grabado el lema directivo: calma, cordura, nada de borracheras de triunfo, nada de manifestaciones hostiles para nadie. Los elementos triunfantes han sido respetuosos con los muertos, en este caso con los caciques. Así es como se describe en aquella época esta victoria histórica en Ponteareas. O día 14 de abril xa se daba por feito de que se proclamaba a República e xa se izou nesta casa do Concello a bandeira tricolor. E o 15 de abril da mañá, o 14 de abril, máis había moita animación, era de feira. O 15 de abril á mañá, os concelleiros dirixense coa banda de música adiante aquí a casa do Concello, a este salón, e se produce, digamos, o pase de poderes desde o anterior alcalde saliente, que se chamaba Abel Domínguez, a Emilio Garra, o irmán chamado Garra, que é o que vai ser o novo alcalde de Ponteareas.
e polo por as nubes, di que un orgullo ser o último alcalde da monarquía e que o seu posto queda en moi boas mans porque o era unha persoa de principios, unha persoa preparada e que, por lo tanto, solamente se pode esperar unha xestión moi boa por a súa parte. Esa corporación estaba formada, a maioría deles por agrarios, agora vou dicir os nomes da corporación, que boa parte é a corporación do 36, 16 dos cales agrarios eran Gabino Castro Estévez, José Pereira Rajo, Manuel Álvarez González, Manuel Piñeiro Groba, Luis Rodríguez Carballo, José San Pedro Presa, Manuel Carracedo Lorenzo, Benito Lorenzo Porto, Emilio Garra Castellanzuelo, Francisco Castro Álvarez, Manuel Porto Lorenzo, Benjamín Quinteiro, José Rodríguez Pino, todos eles agrarios. Do PSOE, Benito Casasnova Rodríguez, Herminio González Covelo, Ramón Troncoso Fernández, Manuel Bautista Tabas. E tamén foron elegidos 3 gobernalistas, que eran Enrique Carrera Carrera, Carlos Caballero Caballe e David Sobral Alonso. Cando, despois de poucos meses, uns meses, en febreiro do ano 32, se fai relación outra vez dos concelleiros, hai algúns que tiveron algún cambio de partido. Os 3 monárquicos, os 3 bugallistas, un se declara, Enrique Carrera declárase republicano de dereitas, e os outros 2 monárquicos independentes. Hai que ter en conta que ata o ano 33 non se funda a CEDA, o gran partido das dereitas monárquico, non republicano, e, polo tanto, ainda non están integrados nese partido. No ano 1933 houve un acontecemento de gran importancia, despois de que a República pretendeu no primeiro bienio, que se chama bienio reformista, o bienio que vai desde o 31 ao 33, acometer as principais reformas estruturais que tantas décadas estaban sendo demandadas e nunca se acometeran, como a reforma agraria, como a relación coa Iglesia, como a reforma educativa, como a reforma laboral, non como a de agora, sino ao contrario, a reforma laboral, como o sistema territorial de España, coas posibilidades de autonomía, etc. Todo isto acabou sendo considerado como unha das reformas que non ían demasiado rápido, que, sobre todo, por parte dun grupo, especialmente por parte da CNT, un grupo poderoso sindicalmente, que considerou que a reforma agraria tiene unha aplicación moi lenta, e iso foi o que ocasionou finalmente os feitos de Casas Viejas, en xaneiro de 83, que foi un golpe ao goberno do primeiro bienio da República, e que foi desprestixiando ao extremo de que ao final foi desgastando, máis que desprestixiando, que ao final no mes de novembro se convocaron novas eleccións. Esas novas eleccións son importantes porque, en primeiro lugar, vamos a ver cal é o respaldo que agora ten a República, os partidos republicanos que participaron no goberno. No goberno de Madrid participara o Partido de Acción Republicana e o Partido Socialista, pero en cambio o Partido Radical de Alejandro Lerroux, que tamén era un partido republicano, ese quedou na oposición. E a ver cal fora o balance destes 2 anos. E por outro lado, esta foi a situación, pero por outro lado, e é moi importante, porque é un hito histórico, é a primeira vez que van votar as mulleres. Despois da discusión do debate e da constancia de Clara Campoamor por defender o dereito do voto femenino na Constitución Española do ano 31, agora vai ser a primeira vez que se xa. Por esa razón, na campaña aparecen xa as mulleres nos mítines, aparecen persoas destacadas nos mítines que se fan en Ponteareas, concretamente alguna persoa que é moi coñecida, estou buscando agora como se chamaba, era Regina García, que era unha persoa moi popular naquela época, e outras que participan en mítines que se facían aquí no Cine Colón, en defensa do dereito das mulleres e como nos grupos de esquerda estaba a solución aos problemas das mulleres máis que nos grupos de dereita. O caso é que nestas eleccións a esquerda presentase dividida e en cambio agora temos novas forzas de dereitas, unha forza potente de dereitas que é a CEDA, a Confederación Española de Dereitas Autónomas, que non é republicana e que, por tanto, preocupa aos partidos republicanos que poda medrar unha forza que é grande e que non é republicana. O partido de centro, digamos, está representado por o Partido Radical de Lerroux e nas eleccións, tanto a nivel de toda España como a nivel de Ponteareas tamén, a vitoria cae do lado da dereita e do centro. En realidade, a CEDA
o Partido Radical son os partidos más votados e os partidos que ao gobernar en aquel momento teñen un baixón moi grande. Esta situación ocasiona que en Ponteareas teñamos dous deputados, Emiliano Iglesias e Antonio Prieto, que son dúas persoas que, na verdade, para Ponteareas non temos registrado que fixeron unha xestión eficaz ninguna, pero que son persoas de Ponteareas que son deputados nas Cortes de Madrid. Pero esta situación acabou crispando os nervios, crispando socialmente toda España, coa idea de que Alejandro Lerroux, que foi nomeado presidente do goberno, pudese estar obligado a introducir no seu goberno a algún ministro da Hacienda. Os partidos obreiros manifestaron que iso sería como a guerra, non sería guerra, pero sería intolerable para a República, pero no mes de outubro do ano 34 as presións da Hacienda obligaron a Lerroux a introducir aos ministros da Hacienda no interior do goberno de Lerroux, o cal ocasionou a promulgación dunha folga xeral que programou a UGT e que foi seguida con distinto éxito en distintos lugares de España, pero que triunfou en Asturias. Iso ocasionou o que se coñece como a Revolución de Asturias, que foi duramente reprimida, como sabe, duramente reprimida polo Exército de África, dirixido por Franco. E tamén houve manifestacións desa folga xeral en Vigo e en outros lugares. A participación de distintas persoas de Ponteareas nos feitos de Vigo ocasionaron diversas detencións, incluso prisión para algunhas persoas aquí en Ponteareas, aos que se encontraron en casa, segundo o chivatazo de algúns veciños, unhas bombas que se facían antigamente como se fosen agoquíns de cemento, con a mecha, e iso foi o que se ocasionou en principio algunhas detencións, e neste momento que ao cabo dos meses conseguiron a liberdade. Pero este foi o motivo que o goberno utilizou, que o gobernador civil utilizou para cesar a todos os membros da corporación elixida o 12 de abril de 1931. Co cal, a partir deste momento, a corporación está constituída por aqueles membros que eran agora da CEDA ou do Partido Radical, concretamente Carlos Caballero, ou David Sobral, Manuel Porto, Enrique Carrera, Benjamín Quinteiro, que era radical, e algúns outros que se lle foron engadindo e foron nomeados a dedo. Non foron elegidos porque, como dixen, somente houve unhas eleccións. Esta situación foi unha situación de moita prohibición, a Casa do Pobo foi clausurada durante un tempo, a raíz dos acontecementos de outubro, e o feito é que moitas forzas sociais están decatándose de que non apoiar aos partidos verdadeiramente republicanos porque ian demasiado lento nas súas reformas, era ainda moito peor, porque a política levada adiante polas dereitas e polo Partido Radical durante este bienio foi a política de marcha atrás. Todas aquelas reformas emprendidas no primeiro bienio agora se desfacían. As relacións con a Igrexa, volvían mantíñase os cargos para pagar o clero, a reforma agraria paralizábase, as autonomías feitos de Cataluña fixeron suspender a autonomía de Cataluña, etc. De maneira que empezou a haber unha conciencia de que era preferible xuntarse para conseguir por lo menos un programa mínimo que permitise llevar adiante as reformas emprendidas a partir de 1931. A pesar de que Emilio Garra chegou a este concello reclamando que lle devolvésemos os cargos aéreas todos os concelleiros pois que non estaban implicados en ningún tipo de demanda judicial, isto foi absolutamente ignorado e, por lo tanto, aquí se mantiveron no poder este pequeno grupo de conservador que suplantara a corporación municipal que fora elegida de maneira democrática no ano 31. Sin embargo, a partir de las eleccións de febreiro de 1936, cando se plantese a Fronte Popular, todos os partidos republicanos, excepto o Partido Radical, se xuntan, incluído o Partido Galeguista, como recordaba antes Alonso Montero, o Partido Galeguista, o Partido Socialista, Izquierda Republicana, todos os grupos que querían esas reformas, incluso o apoio explícito dos anarquistas, que querían unha solución mellor en que houvese un programa de reformas a que houvese un programa de marcha atrás, se xuntaron e en Ponteareas, igual que no resto do país, no resto do Estado, houve un triunfo claro da Fronte Popular. E como consecuencia deste triunfo concreto, no ano 36, en febreiro do 36, o 16 de febreiro, domingo,
A Frente Popular en Ponteareas conseguiu 2.645 votos e a CEDA 1.802 e o centro, representado fundamentalmente polo Partido Radical, 247, de maneira que a Frente Popular, o conxunto de partidos unidos nun programa común de reformas da Frente Popular, conseguiu chegar ao poder de novo do goberno de Madrid e do Parlamento madrileño. Este é un momento no que Ponteareas inmediatamente se lle devolve os cargos aos concelleiros electos no ano 81, de maneira que volvemos a ver agora unha corporación que ten unha orixe legítima. Esta corporación está integrada por, a situación cambiara ligeiramente, está integrada por Emilio Garra Castellanzuelo como alcalde, en agrario, e os demais agrarios que eran Gabino Castro Estévez, Benito Lorenzo Porto, Luis Rodríguez Carballo e Francisco Castro Álvarez, e Manuel Porto Lorenzo. E socialistas estaban Benito Casasnovas Rodríguez, Manuel Bautista Taguas, Herminio González Coelho e se de Ramón Troncoso Fernández. Ramón Troncoso xa era da primeira corporación, o conhecido como Pien Roja, non porque fose moi comunista, sino porque era peligroso. E tamén estaban nesa corporación Carlos Caballero Lavalle, Benito Carrera, David Sobral, Benigno Quinteiro, Manuel Porto e José Rodríguez, que eran uns da CEDA e outros do Partido Radical. E isto causou unha situación moi difícil, porque os socialistas especialmente, concretamente Herminio González Coelho, non admitiu que cando en abril, nun pleno de abril, xa aparecen no pleno os concelleiros que formaran parte daquela corporación usurpadora dos lexítimos propietarios do Concello, despois dunha durísima crítica, pois decidiu que ou se marchaban aqueles concelleiros ou senón o Partido Socialista non participaría naquela corporación. E como os concelleiros, digamos, da dereita non quixeron marcharse do pleno, eles decidiron ausentarse. E se ausentaron non dunha maneira puntual naquele pleno, sino ata que aquilo non se resolvese. De maneira que a situación do alcalde Emilio Garra empezou a ser realmente difícil, porque, según o que se ve polos datos, tamén boa parte dos agrarios deixaron de asistir a reunións, de maneira que eran plenos con 4 concelleiros, 5 concelleiros durante distintos plenos. A situación fíxose tan difícil que finalmente o propio alcalde Emilio Garra, estou vendo agora aquí unha nota, entea naquele famoso pleno no que Herminio González Coelho dixo que non estaríamos socialistas e estábamos de dereitas, a prensa de Entea dice vaya jaleo, porque realmente debe ser unha cousa bastante notoria. En todo caso, esta presión que se exerceu obligou no mes de maio ao propio alcalde Emilio Garra a dimitir. Emilio Garra presentou a súa dimisión irrevocable dicindo que non había circunstancias, non había condicións para poder seguir gobernando isto con eficacia, non solamente porque estuviese que él non podía exercer de alcalde, non podía ter unha xestión útil, si outros partidos non participaban, que estaban no mesmo cargo, digamos, non participaban e non colaboraban a esta gobernación. Que había que olvidarse das ideas políticas e que primeiro estaba o povo. Isto foi o que dixo como explicación para a súa dimisión Emilio Garra. Desta maneira, o 11 de maio, xa moi preto, se estamos acabando o período da República, o 11 de maio de 1936, o gobernador civil tomou cartas no asunto e cesou aqueles concelleiros da dereita. De maneira que se recompuxo, decidiu recompoñer a corporación cos concelleiros electos aos cales se ian sumar outros concelleiros que fosen, sobre todo e especialmente, de izquierda republicana, que así desta maneira entra por primeira vez o Partido de Azaña, que así desta maneira entra por primeira vez no Concello a gobernar. A nova corporación tiña que elixir ademais un alcalde, pero iso será un proceso posterior. Esa corporación, que é a corporación definitiva do ano 36, a última corporación democrática ata que chegaron a través das eleccións a partir do ano 1979. Esa corporación estaba formada por Benito Casasnovas, que días antes presentara a súa renuncia do Partido Socialista por disconformidade coa liña política que o Partido Socialista estaba levando a cabo. Isto quizáis requira un pequeno comentario.
A partir de outubro de 1934, da Revolución de Asturias, a política española polarízase considerablemente. Nos partidos de dereitas triunfan as tendencias máis dereitistas e nos partidos de esquerda as tendencias máis pro unha unión política entre o Partido Socialista e aquí os agrarios. Esta situación fai que a agrupación socialista de Pontevedra se radicalice, predomine, de alguna outra maneira, a tendencia que predomina dentro da agrupación socialista de Pontevedra é a tendencia de Largo Caballero, a tendencia máis escravista de todas. A pesar de que, tradicionalmente, os políticos, os dirixentes máis significados da agrupación socialista eran membros máis ben socialdemócratas, por decirlo de alguma maneira. Éramos os que Vidales Tomé chamou, Vidales Tomé tamén participou activamente en todo este proceso da Segunda República a favor dos agrarios, pois chamou os redentoristas, que eran José Antonio Fernández Vega, Francisco Mosquera e Benito Casasnovas. Bueno, pois estes eran os tres líderes tradicionais. Habería que falar un pouco de Fernández Vega. Foi unha persoa que militou na Casa do Pobo, pero non no PSOE, ata que o PSOE sufriu a dura derrota do ano 33. E entón afiliouse, precisamente por iso. Dixo que quería ofrecerle á dereita unha víctima máis. E entón afiliouse. Sin embargo, cando chegamos ao ano 36, as cousas cambiaran, el cambiou de partido e se meteu en Izquierda Republicana, foi un dos líderes máis implicados de Izquierda Republicana, incluso Izquierda Republicana en Pontevedra, pois formou a súa propia agrupación local. E agora forman parte, como vimos, da corporación. Estes membros eran exactamente, como decía, Benito Casasnovas, que neste momento é un socialista independente antigo militante do PSOE, Emilio Garra Castellanzuelo, que era da Unión Republicana, agora xa non é alcalde e forma parte da Unión Republicana, Herminio González Covelo, do PSOE, Ramón Troncoso, Manuel Bautista, Benito Porto Lorenzo e José Trigo Ucha, todos eles do Partido Socialista Obrero Español. E da Federación Agraria, Gabino Castro Estévez, Francisco Castro Álvarez, José San Pedro Presa, Luis Rodríguez Carballo e José Amil Varela e Vicente Carrera Carballo. Este de nova incorporación. De Izquierda Republicana, Manuel Pino Lago, Alfredo Pérez Graña, Francisco González Martín, Ricardo Buente Carrera, Francisco Carballero Pino e José Buente Carrera. E do Partido Comunista, Antonio Barreito Pérez. Esta é a corporación, esta é a última corporación da época da Segunda República, que a continuación procedeu a nomear alcalde. Presentáronse dous candidatos, un foi Benito Casasnovas Rodríguez e outro foi Ramón Troncoso Fernández, ambos eran socialistas, un era militante do PSOE e outro acababa de deixar o partido. O apoio mayoritario foi para Benito Casasnovas, que tivo 12 votos, e Ramón Troncoso tivo 6 votos, 5 dos seus propios compañeiros e un do afiliado do concelleiro do Partido Comunista. Co cal, o novo alcalde foi Benito Casasnovas e o primeiro teniente do alcalde Manuel Pino Lago, o segundo Gabino Castro Estévez, o terceiro Ramón Troncoso e o cuarto José San Pedro Presa. É curioso que a Emilio Garra Castellanzuelo nomearon síndico, que é a persoa que vela polo bo funcionamento do Concello, porque se veven ben as contas e porque ademais non haxa corrupción no funcionamento interno do Concello, como persoa, digamos, de referencia pola súa trayectoria de honradez probable. Estamos a falar sempre de persoas de firmes principios, son xente desta época, os concelleiros que teñen unha longa trayectoria heroica, son xente moi honrada, xente de moitos principios que cada un, desde o seu punto de vista, defende a capa e espada as súas ideas. Tamén, para ir acabando con esta idea de como foi a última transformación da República, debería nomear que nesta época, Benito Casasnovas recibiu, que era o alcalde, recibiu un informe en Información de Madrid de un deputado que tamén tiñamos pola provincia de Pontevedra e que tamén era de Ponteareas, que era Alejandro Viana Esperón, do que Roberto nos falará ampliamente a continuación. E ele nos informaba ao alcalde de que fixera moitas xestións para conseguir cartos para Ponteareas, xa que a corporación destes meses, que a corporación saída da Fronte Popular, destes pouco tempo que tiveron para actuar, tiveron unha especial incidencia na mellora das infraestructuras.
Alejandro Viana conseguira 165.500 pesetas, das cales 108.000 pesetas era para reformar camiños e arranxos na escola de Ponteareas, 12.500 para arranxos no camiño de Uláns, 15.000 para os camiños de Moreira, 15.000 para os camiños de Xinzo e outros 15.000 para o inicio dunha presa que se ia a realizar en Xinzo. E a verdade é que non houve tempo para máis. No ano 1999, cando eu traballei este asunto, este tema, o tema da Segunda República no Condado e en Ponteareas, eu dixen que o día 17 de xullo o exército e a dereita máis intolerante volveron a interferir no escenario constitucional. E os principios morais católicos, que dicen que a sociedade establecida por Deus non pode ser modificada polos homens, justificaba unha nova e cruenta cruzada en España. Axiña, Galicia e o Condado sentiron con arrepiante crueza a presencia destes cruzados salvadores. Morte, sumisión, exilio foron entón as palabras máis utilizadas. Pero esta é outra historia que de momento só se transmite de boca en boca pese ao tempo transcurrido e que alguén contará algún día valéndose únicamente dos datos históricos. Ben, a satisfacción miña foi que nos anos seguintes houve dúas persoas que si cubriron este vareiro con traballos moi valiosos. Un deles, desde logo, é Ángel Rodríguez Gallardo, Corrido da Morte, que nos fala con todo detalle e con unha investigación en arquivos moi valiosos sobre a represión en Ponteareas. E outra é unha persoa máis descoñecida que se chama Juan José, que se chamaba, que xa faleceu, Juan José Pino Álvarez, que era de Salvaterra, completamente da parroquia de Corzáns, e que escribiu un libro moi ben documentado, porque é en base aos xuicios que se fixeron sobre 61 persoas de Salvaterra de Miño, que se chama La amargura de la guerra en Salvaterra de Miño. Con isto nos dan xa datos concretos que saen dos arquivos e das entrevistas, ademais de que tamén este Concello hai anos fixo un traballo moi importante, ou encargou a personal profesional, un traballo moi importante que foi a recopilación da memoria histórica que hoxe en día está no Museo Municipal e que ten unha enorme cantidad de documentación de moitas épocas, pero fundamentalmente da época da represión, dos primeiros momentos da guerra e do franquismo, da vida que pasou despois, que hubo despois unha vida, por certo, chea de penurias e de calamidades que, se teñen paciencia dentro de 3 ou 4 años, poderei explicarles máis ampliamente porque en eso estou metido. E nada máis, espero que teña sido suficientemente comprensible a liña conductora da Corporación Municipal, a última, a que despois de moitos anos, a que foi a última que tardou moitos anos en haber outra que fose democrática, e temos que darle valor a unha xente de Ponteareas que tivo moitísima ilusión e principios por mellorar a vida dos seus concidadáns e que, cando no ano 31 viron, despois de tantos anos de loita, que agora eran eles os encargados de realizar aqueles soños colectivos, casi non o podían crer, pero comprenderon unha cousa e que non se podía perder a ocasión e se puseron a traballar no que puderon. E isto foi o que resultou durante ese tempo e ao final eles, a verdade é que non o puderon disfrutar. Nos aprendemos desa historia, porque daqueles erros e daqueles grandes acertos que aquela xente tivo, pois aprendemos para que hoxe as cousas teñan funcionado ou podan seguir a funcionar un pouco mellor. Nada máis, moitas gracias. Boas noites a todos e todas. En primeiro lugar, parabéns ao Concello de Ponteareas por organizar estas xornadas e, por suposto, agradecer o convite para poder ir hoxe aquí a chegarvos brevemente a vida e a trayectoria de Alejandro Viana Esperón, unha cuestión un pouco complicada, tendo en conta a súa extensa e intensa vida, por facelo no tempo que nos recomendaron os organizadores, vai ser bastante complexo. En todo caso, a súa biografía completa probablemente se publicará o Vindeiro Arma e de Galaxia, e é o resultado dunha investigación de 14 anos aproximadamente. É unha investigación que eu abordei inicialmente por razóns, digamos, afectivas ou familiares. Alejandro Viana era o meu tío bisavó, era profesor de Ponteareas e conheceches a meu avó, Ponciano Mera, era o tío de Ponciano Mera, e ese foi o motivo de arrancar con esa investigación
A partir de los datos y de las cuestiones que recordaba un nuevo que conocía personalmente, Alejandro Viana, que era un trato muy directo, muy estreito durante muchos años, hasta el año 36, a partir de cando xa, pues, obviamente xa non volve a verlo nunca máis na súa vida, con independencia de mantiver a correspondencia, obviamente censurada, pero a partir da información que tiña o novo avó, pues, fui xa descubrindo que evidentemente había datos aí que poñían de realidad que había detrás de Alejandro Viana un personaxe realmente admirable na súa trayectoria persoal, na súa trayectoria política e social. A sorte foi que o rastro documentado que deixou ao longo da súa vida foi verdadeiramente espectacular, e facilitou efectivamente poder reconstruir toda esa trayectoria vital en arquivos en Galicia, en arquivos en Portugal, arquivos en España, en o País Vasco, arquivos en Francia, arquivos en México, donde atopamos infinidad de información, de documentación, incluso muchísimas cartas, incluso muchas manuscritas de puño y letra do propio Alejandro Viana, as hemerotecas tamén, muchísima información, sobre todo de tantas etapas nas que tivo un protagonismo social, político importante, na cidade de Vigo, tamén no ámbito estatal, incluso no exilio, e por supuesto tamén bibliografía, porque curiosamente atopei muchísima información en libros publicados por exiliados y por refugiados, en libros de memorias, diarios tamén, de muchos refugiados y exiliados que tiveron a oportunidade o a ocasión de conocer a Alejandro Viana, de vivir con él incluso situacións, algunas de ellas dramáticas ou trágicas, e que en muchos casos con un gran uso de detalles, incluso poniendo en boca del os seus sentimentos, as súas preocupacións e as situacións que vivían, recorren neses libros. Ao final, todo foron unhas multitud de pezas un puzzle da vida de Alejandro Viana que fun completando durante todo ese longo período de temporada. Foi como un traballo de resurrección, unha persoa morta, non só morta físicamente, sino morta no sentido de que estaba absolutamente esquecida, non de toda a familia, porque evidentemente, sobre todo o meu avó, mantiña ainda, aí antes habíamos ao recordo de Alejandro Viana, pero foi un traballo de resurrección dunha persoa esquecida, en particular no seu povo e no seu país, e partindo prácticamente da nada, porque era moi pouca información que había, conseguimos prácticamente reconstruir toda a súa vida, cando menos en todas as cuestións que eran verdadeiramente relevantes a nivel político, a nivel social, incluso a nivel profesional ou empresarial. De feito, como dixen antes, era de topar un número considerable de centos de cartas de Viana en diferentes etapas da súa vida, parte desa reconstrucción se fai, digamos, poniendo na súa propia boca os acontecementos que el vivía. Viana naceu en 1877 en Pontareas, no ser unha familia bastante humilde, sin apenas estudios de información, con 14 anos aproximadamente, na adolescencia, se marcha para Vigo a traballar nun establecemento da familia Arbones, de Ramón Arbones, que estaba en Pontareas, ubicados en Vigo, como dependente. Con todo, nos últimos anos do siglo XIX hai un esforzo de formación no círculo mercantil, sobre todo en materia contable, en materia empresarial, e realmente se desenvolven unhas aptitudes persoais no ámbito dos negocios bastante salientables, de tal manera que a principios do século XX se convirte xa rápidamente, con apenas 30 anos, un personaxe sobranceiro e destacado na que é a pequena burguesía viguesa, no ámbito empresariado, na política e no ámbito da propia sociedade viguesa. Industrial das conservas, directivo da Unión de Fabricantes de Conservas da Ría de Vigo, xerente e socio principal de unha empresa exportadora de ovos, representante dos exportadores do Porto de Vigo, directivo do Círculo Mercantil, a base do presidente do Círculo Mercantil, cofundador do Ateneo Vigués, tamén forma parte do Consello de Administración da empresa que promove a construcción do Estadio de Balaídos, xa incluso na Segunda República, nos anos 30, acaba sendo presidente dunha empresa emblemática da cidade viguesa, como era Gambías de Vigo, e xa no ámbito político, tamén entre 1900 da segunda década do século XX, aparece xa como dirigente do Partido Republicano Vigués, xunto con Amado Garra, en
tiña unha estreitísima, íntima amizade, a pesar de que, bueno, pues, cada un evoluía ideolóxicamente dentro do republicanismo en posicións diferentes, e eran moito máis, digamos, en posicións máis de esquerda. E xa nos anos 20, pois, o seu protagonismo político alcanza unhas cotas xa considerables na cidade de Vigo, cando é membro da Corporación Municipal e teniente alcalde na corporación que preside Gregorio Espino. Durante estes 3 anos, na práctica, iso, botando unha olhada a hemeroteca, sobre todo que na Faro de Vigo e o Pueblo Gallego, Alejandro Viana é o verdadero motor, o líder dese goberno municipal, que tamén, en certos paralelismos, o que explicaba antes Pancho sobre o cambio que significa a República, pues tamén nese momento esa corporación implica un cambio radical. Despois de corporacións estaban sustentadas no caciquismo, na falla da democracia, etc. Alejandro Viana aí, como digo, se convierte tamén xa nun líder político no ámbito local. Xa na Segunda República asume a presidencia provincial de Pontevedra de Izquierda Primero de Acción Republicana, despois de Izquierda Republicana, partido de Manuel Azaña. Como Izquierda Republicana, dentro das posicións políticas, Viana tamén ten unha posición, digamos, autonomista, favorable ao Estatuto de Autonomía. En ese sentido, aparece participando en bastantes actos con galeguistas como Castelao, como Paz Andrade, actos que organizaba o Partido Galeguista, e que iban como convidados personas como Viana, o 25 de xulio. É curioso tamén porque nesta época, e isto tamén unha casualidade, unha investigación, e en parte gracias ás novas tecnologías e a rede, que nos aporta, os que fomos ese tipo de investigacións, os envía ferramentas que nos hallamos non tiñamos a man, e é unha cuestión relativamente recente, descubrito recente na Segunda República. Nos anos 30, Viana ten unha estreita amizade, unha íntima amizade con Bernardino Machado, que era o expresidente da República Portuguesa, que estaba exiliado en Galicia, estaba vivindo na Guarda. Alejandro Viana actúa na práctica como se fora, digamos, o seu anfitrión, o seu valedor aquí en Galicia, con todo tipo de atencións personais, e tamén presentando a diferentes persoeiros políticos do noso país. E eu sempre descubrí, porque recentemente o arquivo Bernardino Machado, está en Famalicao, cerca de Porto, colgou en internet unha parte grande da correspondencia que conservan recibida por Bernardino Machado, e esa correspondencia está unha parte, solamente unha parte escasa do seu contido, da correspondencia que Viana mantivo con Bernardino Machado. O que non temos é a correspondencia en sentido inverso, que mantiña Bernardino Machado con Alejandro Viana, porque certamente material informativo, documental do propio Alejandro Viana, a súa familia, prácticamente non atopamos ningún, está todo prácticamente perdido. No ano 36, como xa comentou antes Pancho, Alejandro Viana é elixido diputado polo Frente Popular, baixo as siglas de Izquierda Republicana, que era o partido no que ele militaba, e o 17 de xullo participa xunto con Castelao, xunto con os presidentes das diputacións provinciais, os alcaldes das cidades galegas e os diputados galegos, participan na entrega ao presidente da República, Manuel Azaña, do proxecto de Estatuto de Autonomía que foi aprobado o 28 de xulio en Galicia, que foi precisamente o último día que Viana pisou terra galega. O 17 de xulio se fai a entrega dese estatuto, no que participa tamén Alejandro Viana, que foi incluso documentos gráficos que así o atestiguan, e probablemente por quedar en Madrid nos días seguintes, pues probablemente gracias a iso salvou a súa vida, porque de feito unha parte importante das persoas que durante décadas tiveron unha relación moi estreita con ele no ámbito político, serán asesinados aquí en Galicia. Durante a guerra forma parte do comité directivo das milicias galegas con Castelao e con Suárez Picario en Madrid. El vai estar sempre, digamos, seguido o periplo do goberno das institucións republicanas, primeiro en Madrid, despois en Valencia, despois xa en Barcelona, na última etapa xa da Guerra Civil. Durante este período é nomeado conselleiro do Banco de Crédito Industrial, que dependía do goberno, do Ministerio de Facenda, participa en todas as sesións das Cortes Republicanas durante a Guerra Civil, tanto en Madrid como en Valencia como en Barcelona, incluída a última sesión de Cortes, que se celebra o 1 de febreiro de 1939, xa na situación, digamos,
dramática, xa baixo bombardeos da aviación franquista, en Figueres, no castelo de Figueres, nos sótanos do castelo, ali reúnese xa poucos deputados que quedaban todavía no territorio do Estado, 61 deputados, entre eles Alejandro Viana, que tamén é, digamos, nos últimos en abandonar España con rumbo a Francia. Poucos días despois, igual que fai medio millón aproximadamente de refugiados, de republicanos españoles, fuxe a Francia, primeiro para Burdeos uns días e depois xa se instala definitivamente en París. Aos pouco tempo, en abril en concreto, Juan Negrín, que era o presidente do goberno, xusto na mesmo día que se dá por rematar a guerra civil, un día, Viana é designado xefe de servicio do Servicio de Migración e uns meses despois vai ser designado director xeral do Servicio do SEDE, do Servicio de Evacuación dos Republicanos Españoles. O SEDE era un organismo creado polo goberno republicano no exilio, xa, en Francia, que ten como misión, administrando boa parte dos bens que conseguían sacar do Estado, a atención aos refugiados. Pensaba que en ese momento, en febreiro, en marzo, hai aproximadamente, según os datos bastante ben contrastados por los investigadores na materia, hai aproximadamente sobre medio millón de desplazados, de refugiados. A mirar de parte deles están en campos de concentración, pues, esa expresión eu creo que sería equivalente aos campos de refugiados, aos campos de exterminio antes, que luego digamos adoptan esa denominación, pero campos de refugiados que tampouco teñen que ver cos que hoxe podemos ver, bastante peor, xa hoxe bastante como para asustarse, pero efectivamente era bastante peor, eran básicamente praias con alambradas, con vigilancia, incluso nos primeros meses sin ningún tipo de abrigo para os que estaban ali confinados e los que eran pues, miles de personas en las condiciones deplorables en las que se atopaban. Pues para atender a todos esos refugiados se crea un servicio de evacuación de los republicanos españoles que se encarga pues, de su alimentación, de proporcionarles ropa, de darles atención sanitaria básica, incluso despois de intentar conseguir a súa inserción laboral de parte de ser refugiados no sistema productivo francés e, sobre todo, se encargan de organizar expedicións, de organizar embarques para sacar a maior número posible de refugiados a outros países, sobre todo a aqueles que tiñan, digamos, responsabilidades políticas que tiñan máis risco e especialmente a partir do momento que xa con situación de, digamos, de guerra mundial, de guerra europea, pois a súa presencia en Francia ainda moito máis perigosa. Alejandro Viana vai ser encargado, tanto como xefe do Servicio de Migración e despois xa como director xeral, vai ser encargado de organizar a evacuación dos refugiados en aproximadamente un ano, que é o período de funcionamento do SEDE, desde abril do ano 39 ata xunio do ano 1940, que xa os alemáns, os franceses entran aquí xa en París, incluso, e van xa a Francia. Nese período de tempo, Viana organiza aproximadamente 30 expedicións colectivas, logo ademais se pagaban pasaxes individuais con a xente para, digamos, barcos de línea regular, pero se organiza aproximadamente 30 expedicións coa que se consigue evacuar a 15.000 refugiados, a maior parte deles a México, pero tamén a alguna parte a República Dominicana e a Chile. Viana vai ser responsable do embarque e do flete de expedicións tan emblemáticas e tan coñecidas como Ipanema ou como Winnipeg, parte dos que iban con 2.000, 3.000 refugiados con destino a América. No caso do Winnipeg, Viana aparece, por exemplo, tamén documentado, aparece xestionando ese embarque xa no propio porto de Burdeos con Pablo Neruda, o poeta, que estaba en Francia como embaixador especial do goberno chileno para supervisar o embarque do Winnipeg. Xa despois da declaración de guerra en Alemania en setembro de 1939, o SEDE en xeral, e en particular Viana como un dos seus dirixentes, van a sufrir durante bastantes meses a persecución da justicia francesa, da policía francesa, no momento onde Francia empeza a perseguir a todo aquilo que sone a comunismo. E neste caso, en parte tamén por a división que había no exilio, cuestión na que evidentemente non vamos a entrar en detalle, pero debido a esa división no exilio, o SEDE será, digamos, tachado de filocomunista, de procomunista,
porque estaba, digamos, baixo o control de supervisión de Juan Negrín, que da sendo socialista, pois, esa división que había no socialismo no exilio, pois, utilizaba eso como arma arrojadiza frente a Prieto, que tiña tamén, digamos, o control sobre outro organismo da nación humanitaria, que era Anjares. Esa confrontación entre Osel e Anjares tamén contribúe a esa persecución. Viana vai ter que declarar en diversas ocasións ante os tribunais franceses por as súas actividades. Francia intenta averiguar de onde saen os fondos que están utilizando por parte dos seres e proceden da Unión Soviética e van cambiando temporal como poden, van mantendo a xera refugiados, entregando subsidios, mantendo os embarques, retomando os embarques a partir do primeiro trimestre do ano 39, neste caso xa hacia a República Dominicana, e xa no mes de maio a situación comeza a ser xa un absoluto desbaraxuste, xa que tamén unha deriva do que o goberno francés hacia posicións xa, digamos casi dictatoriais. A partir dese momento, pois, a situación prácticamente de inactividade, ou de actividade máis clandestina. Esqueci comentar antes que, Alejandro Viana cruza a Francia e va acompañado durante todo este período de tempo onde está, incluso na Guerra Civil, pero en particular tamén en Francia, de outro Ponteareal, Pastor Candeira, tamén era de la Republicana, fora diputado provincial aquí en Pontevedra, e Pastor Candeira tamén terá responsabilidades dentro do centro. De feito, cando Viana é designado director xeral, Pastor Candeira pasa a ocupar o posto que viña ocupando Alejandro Viana, que era xefe do servicio de migración. Ademais, Alejandro Viana tamén era o representante en Francia das sociedades hispanas confederadas, que agrupaban aproximadamente 10.000 persoas e a varias dúcias de organizacións sociais en Estados Unidos, e que estaba presidida por un galego, José Castro. Viana tamén representaba a esas sociedades e tamén xestionaba fondos das sociedades confederadas para sacar xente de Francia con destino aos Estados Unidos. Como digo, chegamos ao mes de maio, o mes de xuño, xa Francia caixa en mans dos alemáns. O 10 de xuño os nazis entran en París e Alejandro Viana, xunto con Pastor Candeira, escapa de París con destino a Burdeos, igual que fai unha parte grande da poboación parisina. Cando chega a Burdeos, ainda vai estar xestionando un último embarque que consigue quedar en un barco de Burdeos a finais do mes de xuño, con refugiados, consigue sair ese barco, tamén xestiona a saída de Negrín, o presidente do goberno, de Casares Quiroga e de outros persoeiros da República, un barco grego, pero él decide quedarse. E decide quedarse, ademais, nos explica na súa correspondencia con o embaixador de México nese momento en Francia, que é o país que intenta darlle amparo e protección diplomática a todos os republicanos españoles nese momento, porque desde la situación de guerra era prácticamente imposible, e así acontecerán despois sucesos que todos coñecedes, de secuestros e de persoas que son entregadas a Franco e depois fusiladas. Como digo, ele está en Burdeos, está aí ao frente do SER, fai diferentes xestións, incluso xestiona o aloxamento destes personaxes, como Méndez Astro, o ministro de Facenda da República. Entrega ainda pasaxes de barcos. Hai unhas memorias de López Magrantes, o ex-gobernador do Banco Exterior de España, donde narra con enorme detalle as conversas que ten con Alejandro Viana cando chega a Burdeos, se encontra con él e lle consigue os billetes de barco e os visados para marchar a República Dominicana coa súa muller. E aí se mira con cada tensión, como estaba en esos momentos, donde Burdeos estaba sometida a fortísimos bombardeos da aviación alemana, e era cuestión de días que Burdeos fora ocupada tamén polos nazis. Finalmente, ademais, como sabedes, hai ese armisticio e ese acordo que leva a dividir Francia en unha zona ocupada, una zona libre que está, digamos, dirixida por un goberno colaboracionista cos nazis. No mes de xullo, Viana se atopa en Burdeos ainda, envía incluso unha postal que conseguimos recuperar, unha postal que envía Pastor Candeira en concreto, e él tamén envía unha postal a súa hermana de Pontareas, sempre dicindo que non, porque están aí sin saber moi ben que facer da súa vida, de dirixirse nesa situación, pero decide quedarse ali, alquila un piso entre él e varios diputados máis de Izquierda Republicana e algúns traballadores do
recibe un aviso, un soplo, digamos, non sei de quen, de que está preparando un secuestro a Gestapo de Falange, e entón deciden ese día abandonar o piso e aloxarse en diferentes hoteis de Burdeos. Efectivamente, o día seguinte, a Falange e as xentes da Gestapo entran no piso que teñan alquilado, eles coñecen de enviar a unha muller que vivía tamén con eles, que entón é detida polos nazis e é encarcelada. Eles entón, a vista da situación, consiguen escapar, cruzan Francia de oeste a leste, chegan cerca da fronteira con Suiza, un pequeno pobo de montaña chamado Dalo West. Aquí quedan agachados, digamos, escondidos durante varios meses, desde o mes de xulio hasta o mes de novembro, cando se empeza a organizarse a posibilidade, se empeza a plantear a posibilidade de que se organice algún embarque para sacar refugiados españoles. A partir do mes de setembro hai un acordo entre o goberno mexicano e o goberno francés con a relacionista cos nazis para dar protección, en principio, a maioría dos refugiados. É certo que hai intentos de extradición por parte do goberno franquista de aproximadamente 700 persoas, entre las Alejandro Viana, as súas responsabilidades políticas e tamén as súas responsabilidades frente do SEA. A obsesión do franquismo era intentar recuperar os fondos que a República, que o goberno republicano sacara fora de España, e, por tanto, todo o que tiña que ver co SERE e os dirigentes do SERE que ainda quedaban en Francia, que era o de maior rango, en ese momento era Alejandro Viana, pois era tamén, digamos, de interese por parte do goberno franquista a súa extradición. Nese período de tempo, que hai, digamos, unha falta de protección absoluta, porque ni siquiera hai ese acordo con o goberno mexicano, e o propio goberno mexicano nada sabe dos refugiados, da súa situación, entre xullo e agosto, en concreto. De feito, a Viana hai diferentes informacións, cartas cruzadas entre Prieto, Giraldo, diferentes personaxes da República, da República, donde dan por feito que Viana foi secuestrado e entregado ao goberno de Franco. Neste período de tempo sí que son secuestrados outros, entre eles, bueno, despois, non é exactamente ese período, pero un pouco despois tamén secuestrado Fernández Vega, que tamén era amigo de Alejandro Viana, entregado ás autoridades franquistas que o fusilarán. E, finalmente, despois de moitas vicisitudes e de situacións tamén de gran tensión, detencións de diferentes republicanos, como Porte de Valladares, consiguen por fin embarcar Alejandro Viana, Pastor Candeira e a esta muller que se acompañaba, consiguen embarcar nun buque francés, o Alsina, que se iba a zarpar con rumbo a Argentina no mes de novembro. Finalmente ese parque se suspende porque hai presión do goberno franquista, as autoridades tamén alemáns, para intentar evitar que os republicanos que queren sair de ese barco podan sair de Francia, e ao final de xaneiro do ano 41 zarpa a Alsina desde Marsella con bastantes centos de refugiados, a maioría deles xudeus, tamén refugiados de Centro Europa, diferentes países centroeuropeos, e aproximadamente un cento de republicanos españoles, a maior parte deles vascos, entre eles tamén Niceto Alcalá Zamora, que foi o presidente da República. Consiguen embarcar e a previsión era que 15 días chegarían a Buenos Aires, con unha escala primeiro en Brasil e a Navegado Pisado para ir a Argentina, a Buenos Aires. O barco fai unha escala en Dakar, na capital do Senegal, e de repente se toma con un problema imprevisto, o que a compañía debía ter previsto, e é que non teñen autorización dos ingleses da Armada Británica para poder cruzar o Atlántico. En ese momento, na situación xa de guerra mundial, que controlaba o Atlántico eran os ingleses, e en Dakar non les deixan continuar a viaxe porque o buque tiña pabellón francés e, por lo tanto, como francés ocupado os alemáns, pois non permiten proseguir a viaxe. Nesas circunstancias, se obligados a vivir no barco, viven durante 6 meses dentro do barco, todos eran centos de persoas. Está todo moi ben narrado por o propio Niceto Alcalá Zamora, que escribiu un libro monográfico sobre esa odisea, que se titula así, a odisea do Alsina, 551 días, porque foi o que durou finalmente todo ese período de tempo hasta que chegan os últimos refugiados a Argentina. E durante eses 6 meses, pois, Viana se encarga tamén de repartir a axuda humanitaria, en concreto reparte 10.000 francos entre os pasaxeiros do barco que lle transfire Negrín, a través tamén de Porte de Valladares, que manexaban un trus, un tingado que tenían montado para poder manexar os cartos que sacaran de España para atender a los refugiados.
Finalmente, imprescindible de xestións coa JARE, o organismo, digamos, rival do SENE, en Estados Unidos, intervencións incluso de Vicente Alcalá Zamora, pedindo a intervención de diferentes dirigentes, incluso o propio presidente dos Estados Unidos. Despois de todos esos 6 meses, se viran obligados a regresar, neste caso a Marrocos, baixo a ameaza, incluso despois de ser repatriados ou ben a España ou ben devoltos a Marsella. Ponen, como digo, a Marrocos. En Marrocos, despois de ser marcados, internan en un campo de concentración, un campo de refugiados, en condicións absolutamente infrahumanas no deserto en Marrocos. Están allí durante varias semanas hasta que, por intercesión do cónsul de Argentina, porque había argentinos tamén entre os pasaxeiros, pois consiguen que os liberen do campo de refugiados e xa se instala en condicións máis normais en Casablanca. Bueno, hai que decir que a Jamiliana, obviamente, por ser unha persona que tiña unha gran fortuna, como resultado da súa actividade empresarial ao longo de todas aquelas décadas hasta o ano 36, pois consigue tamén ter digamos, un certo desafogo económico, incluso na súa correspondencia pues, aparecen referencias na correspondencia, por exemplo, co embaixador da República de Londres, xestións para que a través de empresas nas que tiña participación en Portugal, porque tiña unha relación moi estreita con Portugal de carácter empresarial e incluso política, como comentamos antes, e para, digamos, a chega de cartos e de diñeiro para poder facer frente ás súas necesidades. En Marrocos e Casablanca se siguen facendo xestións por parte de diferentes organismos da República no exilio para intentar sacar tanto a refugiados como a outros que tamén chegaron outros barcos a Casablanca e que estaban allí, digamos, derretidos e sin posibilidade de sair de Marrocos. E finalmente pues, se consigue fletar un barco, o Cuanta, un barco de pabellón portugués, tamén fletado con unha organización de axuda aos xudeos, e aí era tamén interven co cónsul de México en Marsella, con Gilberto Bosques, no que é a xestión dos visados de todos os pasaxeiros para poder entrar en México. A viaxe no Cuanta, o barco parte a finais de outubro. Recordade que eles saliron de Marsella no mes de xaneiro do ano 41. A finais de outubro 41, por fin, saen de novo de Marrocos, con destino xa a México, no Cuanta, e chegan a mediados de novembro a Veracruz. Bueno, aí xa remata, digamos, esa odisea. Hai outros pasaxeiros que continúan a súa viaxe, como Vicente Alcalá Zamora, ata os años. Ao final, prácticamente estivo un ano non só vivindo nesas condicións, sino además vivindo coa incerteza, a preocupación de cal iba a ser o seu futuro. Xa en México, ele intenta refacer a súa vida, compra unha farmacia importante en México DF, na capital. Ali vai traballar de feito como empleado tamén, metido casas novas, fai as súas amistades, está ali tamén Miguel Rojas, están diferentes ponteareas que tamén marcharon ao exilio a México, algúns dos seus sobriños de Alejandro Viana tamén, e vai continuar coa súa actividade política no exilio e participará incluso nas sesións das Cortes do Exilio no ano 1945, pero obviamente en paralelo co que foi a perda de esperanza dos exiliados, sobre todo a partir do ano 46, 47, a comunidade internacional xa se empeza a cambiar a súa postura respecto ao réxime franquista, pois, en paralelo con esa perda de esperanza, pois, vai esmorecendo a propia vida de Alejandro Viana, que morre xa no ano 1952, o 30 de abril do ano 52, aos 75 anos xa, acompañado da súa muller, que foi para México no ano 45, aproximadamente, 47, depois de 10 anos sin poder verla. Bueno, como vedes, Iane Pontearea, un galego que foi un protagonista, bueno, é unha cuestión moi breve, me sentí máis do que nos indicaron os organizadores, ainda con esta brevedade, como podes ver, foi protagonista de un dos episodios máis dramáticos da historia dos éxodos e das persecucións na Europa do século XX, cando o fascismo afogaba prácticamente todo o continente e as súas víctimas se veían realmente acorraladas, sin ningún tipo de escapatoria,
en solo francés. Calquera que lea calquera traballo sobre esta época e sobre o que significou para os republicanos españoles galegos en Francia a ocupación por parte dos alemanes, pode entender que foi, digamos, a vivencia de persoas como Viana. E remato con unha reflexión. Eu convido vos a que busquedes en internet a personaxes coetáneos de Viana, que tamén foron protagonistas como él, de acontecementos moi semellantes. Gilberto Bosques, o cónsul mexicano en Marsella, ou Arístides de Sousa, que foi cónsul de Portugal en Burdeos. Ambos os dous, se usados en internet, van ver como con absoluta naturalidade, pois chamas e denominas, se utiliza para eles o apelativo do Schindler mexicano ou do Schindler portugués. Hai grandes traballos feitos sobre eles, hai documentais, hai muchísimas biografías, homenaxes institucionais, homenaxes sociais. Eu podo asegurarvos, eu que li nas biografías acá de Gilberto Bosques e de Arístides de Sousa, podo asegurarvos en el risco de ser pouco creíble por os susceptivismos que se me pode presupoñer, de parentesco co personaxe, pero podo asegurarvos que Alejandro Viana, como mínimo, non ten menos méritos que Gilberto Bosques ou Arístides de Sousa para poder ser calificado do Schindler galego ou do Schindler español. Incluso puxo en risco a súa propia vida por continuar axudando aos refugiados cando podía ter sido perfectamente doado e factible desde Burdeos marchar con Juan Negrín, Casas Quiroga, etc. Ele decide quedar arriscando a súa propia vida e objetivamente arriscada, porque efectivamente estuvo a punto de poder perderla, por apoiarlos e axudar aos refugiados. Nun país normal, como Portugal, como México, Alejandro Viana efectivamente sería considerado un Schindler máis, non? Sería coñecido por boa parte da poboación, sería homenaxeado institucionalmente, tería solamente unha rúa, unha praza no seu pobo natal, na súa cidade de adopción, como eu digo neste caso, pero, bueno, como isto non é ainda un país normal, ni un concello normal, de feito, aquí temos ainda recoñecido como fillo predilecto, un fillo adoptivo, non exactamente, un vocal ponente do proceso de Burgos, non? Bueno, Alejandro Viana e moitos outros, por suposto, moitos outros como a ele, de vidas decentes e exemplares, o certo é que a día de hoxe continúan sepultados baixo a lousa do silencio e do esquecemento. E o galla que, bueno, datos como o de hoxe sexa un primeiro paso para restaurar a memoria, para reparar as víctimas e para facer justicia. Muchas gracias. Mentras olla pola ventá as escuras, achégase-me o oído e di: aínda están aí, rapaz. O tío Roque, Manuel Cid Quinteiro, o fillo do Cid de Allariz, o irmán da boa Tareixa, non esquece. Os 18, cando o ceo de todas as noites se vellaba un mencer, sacharon o futuro. Logo, nada. Unha longa, unha triste espera. 40 anos agachado, en silencio,
para só volver falar. Quedo, fantasma, con arañeiras na voz. E xa nin volveu saír da casa. Achégome onde a él algunhas noites e prendo 2 pitos e fumamos e coa ollada deitada no ceo comenta: negro, todas as noites son negras. O tío Roque, Manuel Cid Quinteiro, o fillo do Cid de David, o irmán da boa Tarisa, fundírono en negro no 36, por socialista, por revolucionario. Unión de irmáns proletarios lembra, cun fío de voz e verbas prohibidas. En Colleito, a parte de mí, apaga o cigarro. E con xeitos fantasmas semella esvaecerse cara o tempo perdido nun ceo sin estrelas, o tempo roubado, o tempo esnacado, o tempo asesinado. Manuel Cid Quinteiro, o tío Roque, o fillo do Cid, o irmán da miña boa, morreu daquela, matárono salvajemente no 36, os 18 anos. E logo o baleiro, e nin siquiera unha tumba. A noite longa. O tío Roque, o fillo do Cid, o irmán da miña boa, morreu daquela, matárono salvajemente no 36, os 18 anos. E logo o baleiro, e nin siquiera unha tumba. A noite longa, como nas noites máis fuscas, cando se achega como un fantasma ao camiño. E entón prendo 2 cigarros e volve a repetir coa súa voz queda de arañeiras. Ainda están aí, rapaz. Bueno, pues vamos a cantar unha canción en memoria das víctimas do fascismo. E chámase Vos. Vai?
Enterrados de noite, escondidos na merda comendo pampulhos cocidos e menchos, cheios de fame o chico do jaldrucho. Vos foste vos. Pra chegar ali navegamos juntos, somos los brazos da escalera, somos las xafias, somos los botões, sobre las troncas o esa terracha, fumo ladeira, fumo no arxón. Moitas grazas a todas, a todos vos, a Cris, Carlos, Roberto Cornelius, Kiko Neves, Pancho Candeira, Roberto Mera. Grazas aos familiares que estamos aquí. Gracias a todos por vir. Sabedes que inicialmente íbamos a ter algúns testimonios, pero os nosos familiares non interveñen, non é por medo, o medo está superado, pero sí é por rabia, unha rabia que aínda non terminou e quizás este non sexa o formato para que eles se decidan a falar. Queda moito aínda por recoller, moito testimonio familiares por recoller libros como os que están facendo, escribindo Pancho, como que escribiu Román, como que está escribindo Roberto, e os que se poidan escribir porque hai moito documento oral por recoller. Continuaremos, este ano foi o primeiro, continuaremos e seguiremos facendo xustiza a todos e a todas que morreron para que hoxe nós podamos ter actos como este sin que estén ali fora, pois, esperándonos o mellor para levarnos, no mellor dos casos, ao presidio e noutros casos, pois, chegarnos a vida. Mañá continuaremos, faremos homenaxe a todos os asasinados na figura de Herminio González, que foi, que está aí, que foi daquela corporación do 36,
ali nas voltas do final do Foxo, no Confurco, en Xinzo, ás 12:30 da mañá. Agardamos a vosa presencia e todos vos, das familiares, amigos e todos os que irades convidar. Próxima mañana, moitas grazas.